Mentres Carlos vai colocándose, presentárvolo para as persoas que non o coñecedes. Carlos, este curso, profesor de Xeografía e Historia no IES A Paralaia de Moaña, inda que a experiencia que nos ven a presentar aquí de Al-Ándalus levouna adiante en Vigo no IES República Oriental de Uruguai. Lembro días despois, xa semanas despois de Suso e as compañeiras da SPG e Ana a falar de poñer a andar estas primeiras xornadas, de chegarme unha mensaxe polas redes sociais dunha compañeira na que me decía: bótalle un ollo a estes chíos. E ali podía ver o Twitter de Carlos Lixó no que decía a comezos de xuño, co que podedes imaginar, pois xa como estamos de cansazo, dicindo: coordinei unha investigación de 4 rapaces de segundo da ESO para un concurso. Fixéronos sobre preconceitos islamófobos e, aínda que non gañaron, eu penso que está brutal e que teñen un nivel que parece de primeiro de carreira. Teño que recoñecer que o guardei ali no meu escritorio para mirar. E cando mirei, a min, a nós, a moitas persoas, pareceunos a verdade que brutal. En presencial as cousas sempre gañan. De todas formas, deixo-vos aquí co Carlos Lixó, eu aquí lo liino coa súa geada, ese seo de Ribeira. E, Carlos, cando queiras, grazas por vir. Moitas gracias, Olga, a ti e a CIGA en xeral por me convidar. Eu, de entrada, comezo abraiado co traballo de Paula, tan meticuloso e con tantísimo esforzo. Pareceume increíble. Creo que o meu parte dunha perspectiva diferente, un pouco máis intuitivo, tal vez, mas penso que tamén non pasa nada. É que eu que sei, que eu, por exemplo, cando comecei a traballar como profesor, estaba moi estresado pensando en que absolutamente todo o canto tiña que facer tiña que ser, pois, super innovador, absolutamente rompedor, algo que ninguén fixera nunca e de maneira estrambótica. E ao final, pois, acabei aí sen facer nada, por querer facer tanto, bon, pois, xa que estamos tamén nunhas xornadas dun sindicatos, pois acabei tamén asumindo que somos traballadores e, por tanto, o traballo é unha cousa, a vida é outra cousa, e hai que ir facendo o que se poida e na medida na que tamén un ou unha se sinta cómodo con iso, non? E creo que o resultado deste traballo ten a ver con iso, con facer algo que foi fluindo así de maneira un pouco espontánea, sen tampouco ningunha presión, e que tamén facendo as cousas así saen ben. E cando se pode, fanse así, e cando non, pois non, non? Vale. Vale, entón, o traballo, aquí poño o índice porque vou a ir pouco a pouco apresentando o traballo no ritmo no que eu o fun elaborando tamén, non? Entón, este traballo nace dunha necesidade concreta, por tanto non estaba planificado por min de antemán, senón que se fai en base á análise das necesidades dun grupo de alumnos determinado. Por tanto, a partir de aí vaise planificando e vaise vendo por que camiños vai, non? Primeiro foi formulado como unha investigación puramente académica, historiográfica, pero despois tamén por iniciativa dos propios rapaces, bon, pois tomou camiños diferentes e saiu algo pois maior do que eu esperaba en principio, non? Pero para saber por que o traballo acabou indo por onde foi, pois creo que hai que dar un paso atrás e comezar en cal era o contexto do centro onde eu traballaba. Vale, entón, o instituto no que fixen efectivamente, eu este ano estou na Paralaia de Moaña, pero este proxecto fixeno no Instituto República Oriental do Uruguai de Vigo. Entón, nese instituto eu encontreime no curso pasado, que era o meu segundo ano como profesor, o primeiro fora o da pandemia, non? O que foi interrompido, e, claro, tal vez tamén por o reforzo de profesorado que houbo durante a pandemia e que agora retiraron como se nunca pasase nada, pois naquel momento había unhas ratios bastante baixas, non? En segundo da ESO só un curso superaba os 20 alumnos. Despois tamén había que algo bastante importante e tamén un pouco incontrolable, non? Pero que ás veces acontece, que é que nese contexto pois xuntouse
un grupo de profesorado que nos levábamos moi ben, que en xeral o equipo directivo non nos puña problemas para facer nada e que, por tanto, todo o que se iba facendo comentábase entre todos. Tamén había moitas persoas novas que chegábamos á cidade e ao centro e que, por tanto, tiñamos vontade de socializar entre nós e de axudármonos nestas cousas, non? E evitar esa sensación de soidade que acontece ás veces. E despois tamén, claro, que se dou a casualidade de que o alumnado proviña dun contexto social como bastante favorable, por tanto, non se encontraban moitas das problemáticas ou necesidades especiais que normalmente temos que atender e que necesitan gran parte dos nosos esforzos, non? Por tanto, neste caso, estábamos un pouco máis liberados. Bom, entón, que o Instituto favorecía ese tipo de dinámicas, non? Vale, entón, o Instituto nace, o Instituto, sí, o traballo nace como resposta a unha situación complicada que se deu por causa dun alumno concreto, non? Este alumno, nome ficticio Marcos, actuaba, cuns comportamentos propios do que despois eu vería que é tamén como actúan en moitos casos os estudantes con altas capacidades, non? Entón, el era como super apaixonado da historia, el estaba como encantado coa materia, pero facíao desde unha posición na que necesitaba todo o tempo como deixar atrás os seus compañeiros e poñelos a remarcar que el sabía máis que eles e cada vez que algunha outra persoa interviña, pois el dicía este parvo que saberá, estaba todo o tempo sinalando que el sabía máis que ninguén sabía nada. Cando había unha exposición de un compañeiro, por exemplo, pois el poñíase a ler un libro ou, como necesidade de mostrar todo o tempo que el ia moi por diante de todos os demais, non? Logo, tamén tiña a vontade de intervir constantemente na aula, constantemente, pero no nivel de constantemente de que como que cada cousa que explicabas, cando había que dar unha explicación, el xa levantaba a man, ao principio levantaba a man, despois xa non levantaba a man, era como tipo, ben, pois o deus Dionisos non sei que, menos na versión apócrifa de no ano non sei canto, cando dixo que... E así, con absolutamente cada unha das cousas que intentabas comentar, non? Entón era prácticamente imposible dar unha explicación de conceptos básicos porque tiñas que acabar nun debate super profundo sobre temas específicos laterais da historia de non sei que, eu só falando co Marcos durante 15 minutos, pero en realidade se pensas os estudos que foron publicados nos anos 80, Marcos, eu víame, vale, estou debatendo de historiografía clásica cun neno de 13 anos mentras todos me miran así porque non teñen nin a menor idea do que estades a falar entre os dous, non? Entón, claro, iso que el o facía en xeral, pero en historia máis, porque era como que máis lle encantaba, pois acabou levando a que que se enfadase un pouco e que estivese bastante de mal humor, que lle contestase mal a varios profes, que estuvese un pouco discutindo con todo o mundo, non? Entón, eu, antes de ver, vale, este neno que é un chaval con moitísimo potencial, motivadí, ou seja, con moito interese, que sabe moito, que ten moitísimas habilidades, vai acabar suspendendo, desmotivado, enfadado con todos os profesores, claro, facendo algo que lle vai perxudicar a el propio, non? Tamén por non sermos capaces de encaixar iso no resto de cousas. Entón, comentando precisamente con outros profes cos que nos levábamos ben e así, pois decidimos facer algo, non? E aí meto esta cuña, que é que eu, na miña pouca experiencia, vin que os profes en xeral e os centros, sí, porque ás veces mesmo recae isto bastante nos centros e non tanto nos profes individualmente, atendemos moito ás necesidades específicas de apoio educativo, ao reforzo educativo,
gastamos inmenso tempo, porque non digo investimos, digo gastamos, porque non o considero útil, en elaborar aí as ACIs, marcando cada estándar, en plan vermello, que non vas dar, non sei que, e facendo unha chea de protocolos extrañísimos, só para indicar que vas a ter especial reforzo con tal, pero e ás veces, ollo, as medidas son necesarias e teñen resultados, pero quero dicir que está como todo moi burocratizado alrededor das medidas de reforzo, pero non hai case nada, ou polo menos eu non teño visto, facer o mesmo ou algo parecido en casos de ampliación, no que o problema mesmo de benestar persoal e tamén de éxito académico de algúns alumnos determinados non é porque necesiten un reforzo, sino porque necesitan unha ampliación, porque como no caso deste alumno non son capaces de estar ben ou non é suficiente para eles o nivel medio da aula, non? Entón, eu orientei este traballo de cara a unha actividade de ampliación para ese alumno que demandaba máis ou de alguna forma quería expresar que el quería algo máis, e que non se peleaba connosco porque sí, senón porque, en certa forma, el tiña un impulso cara a iso que non sabía canalizar. Vale, entón tamén pensamos que, xa que el tiña, ou seja, parte do síntoma e das súas altas capacidades era uns comentarios un tanto agresivos cos compañeiros, pois pensamos que tal vez estaría ben que o traballo fose en grupo e non fose para el só, porque tal vez se el xa estaba un pouco flipadillo aí nese sentido, pois ainda por riba lle faz un traballo extra para el só, pois tal vez tememos que puidese aínda fomentar un pouco máis o rexeitamento cara a outros compañeiros, entón formamos un grupo de 4. Formamos un grupo de 4 que saiu moi ben, porque en realidade eran rapaces moi especiais, non? Este do que falamos, o Marcos, era un chaval, ademais políticamente moi motivado, non? Era un chaval aí comunista, era unha cousa así, de segundo de ESO, de metro e medio, pero super hipercrítico con todos os aspectos da sociedade que te podías encontrar, en fin, unha máquina, non? Era así como moi vehemente en todo, moi dictador. Despois encontramos outro que era un chaval moito máis pacificador, super maduro, como moi un rapaz moi elegante, que viña así con corbata, aula, que lle encantaba todo de maneira moito máis organizada, máis clariño, máis tal. Entón xa, conexión perfecta. Despois había outro que era un pouco o sentido común aí, un rapaz moi traballador e moi perfeccionista, e outro chaval que foi incluído tamén porque quería ser amigo dos outros 3 e chocaban un pouco, pero ele intentaba moito, entón pois pensamos que incluindo tamén no grupo tal vez poderíamos lijar aí un pouco estas asperezas, non? Era ademais un chaval así moi fantasioso, con moitas aspiracións, menos traballador que os demais, pero bueno, que tamén cumpriu coa súa parte. Vale, entón, para comezarmos a traballar, claro, eu viña do mundo da investigación, eu estivera antes de ser profe, pois facendo unha tese de doutoramento, entón eu o que sabía facer era investigar, non? Investigar. Entón eu pensei de entrada que o traballo académico ao que eu estaba feito podía proporlles algo parecido, pero ao nivel pois de segundo de ESO. Como non tiña moi claro como facelo, o que propuxen foi unha xuntanza semanal con eles. E creo que isto é a miña maior aportación aquí hoxe. Que para que algo funcione hai que pasar tempo cos nenos. Eu non tiña moita idea que facer, pero propuxen, lle queredes que nos vexamos unha vez ás semanas todos os recreos dos xoves? Dixeron, sí, genial. A partir de aí, todo foi fluindo, porque eu non tiña aí plano de sesións, non tiña nin idea do que iba a facer, pero polo menos charlábamos con eles, comentábamos o xornal e íbamos vendo que ia sair de aí, non? A parte, favorecía moito que no centro había 2 recreos, entón, pois, tiñan outro para desconectar un pouco a cabeza, porque sí que é verdade que nun centro con único recreo, 6 horas de aulas, pasar esa media hora aguantándome a min, se cadra era demasiado, pero tendo 2, coller un, pois non era para tanto. Entón, desde esa semana, xa en outubro, decidimos quedar todas as semanas un recreo e así o fixamos ao longo de todo o curso, mesmo despois de acabar o traballo, nas épocas de máis implicación 2 recreos, e a partir de aí fíxose todo.
Despois, que máis? Pois crear un pouco de consciencia de grupo, les puxeron o seu nome, crearon un grupo de WhatsApp, crearon o Hangouts para falar tamén comigo, e empezaron a falar entre eles e a buscar cousas así. Despois, escoller un tema. Un mes inteiro pasámoslo debatendo sobre temas, porque non tiñan claro, non se poñían de acordo sobre que tema escoller. Eu propúxenlles o celtismo, traballar sobre relación de povos atlánticos, sobre o debate de celtas sí, celtas non, castrexos, non sei que. Parecía que iba ben, pero despois apareceu, ocorreuselles a eles traballar sobre o Islam, non? Finalmente, pois o tema escolleron eles e foi unha investigación sobre o Islam. E despois, finalmente tamén, o do concurso. Sobre isto, eu teño as miñas dúbidas. Nos presentámonos a un concurso, é un concurso a nivel estatal, é un concurso de investigación para institutos. Entón, ben, eu cada vez estou máis... Ou seja, cuestiono máis esta cuestión dos concursos, porque sí que estou vendo en plan a árbore galega, concurso da mellor árbore de España, non sei que, o mellor profesor de non sei canto, é como que hai que buscar a competición e o concurso en cada un dos ámbitos da vida, en plan a mellor plastilina, non sei, xa me parece un pouco excesivo. Mais, ao mesmo tempo, é verdade que a eles encántalles, en plan, facer un Kahoot só polo feito de estar aí competindo, xa se volven tolos e tal. Entón, bon, a proposta tamén de outra profesora, fixemos o concurso e a eles motivounos un montón. Despois, claro, quedaron de segundos, sí? O primeiro levaba tablets, un lote de libros, non sei que, e o segundo, uns diplomas. Entón, estiveron todo o curso co concurso, ao final quedaron de segundos e foi un pouco, enfadáronse un montón, o Marcos xa dicía, isto é porque o noso traballo estaba en galego. Entón, vale, ben, pichao de presentarse ao concurso, pero a eles gustoulle. Vale, entón, como comezar con nenos de 13 anos un concurso de investigación? Pois eu, como tampouco nunca traballara con nenos de 13 anos, eu fun a saco e fíxeno como faría con alumnos de primeiro de carreira. Entón, escollinlle 4 textos académicos e leveillos aí para que eles lesen. Entón, o primeiro, Aristóteles e el Islam, é un texto de un señor de ultradereita francés que fixe un libro de investigación bastante sólido con datos e así, pero orientado a unha posición bastante chunga, que é pois insistir en que o paso do Islam pola Península Ibérica non tivo nada positivo, e que estas cousas que se din, de que se traduciron os clásicos gregos e latinos, é mentira, que en realidad Aristóteles foi traducido antes de que en Córdoba e Toledo en Normandía, e de que non hai ningunha relevancia do peso do Islam na recuperación da cultura clásica en Europa. Entón, aí a saco. Despois, metinlles un de Zizek que di que basicamente que insiste en que a identidade europea non se debería construir tanto sobre o cristianismo, senón que o maior feito diferencial da cultura europea é abrir portas a unha visión atea ou unha visión agnóstica, que neso sí que Europa é particular máis que en ser cristiá en relación co resto do mundo. Despois metinlle cando fuimos árabes, bastante breve, que di simplemente que, bueno, algo que é interesante sempre que das o tema de Islam, que é insistir en que a Península Ibérica non é que estivese en mans dos musulmáns, senón que a xente que viviu na Península Ibérica foi musulmá e, por tanto, moitos antepasados de moitas persoas do Estado español e de Portugal foron musulmáns, non é que viñeron os musulmáns e despois se foron, non? Só iso. E despois o último, Galicia a marxe do Islam, que é un texto no que se nega o concepto de reconquista en Galiza, e o que se di é que as nosas estruturas habitacionais e de poder nunca foron interrompidas. Non temos textos que nos falan de lugares de asentamento nas actuais provincias de Ourense e de Pontevedra que nunca deixaron de estar habitadas por poboacións cristiás. Entón, que ese concepto de Al-Ándalus e tal, aquí nunca se puido aplicar porque a poboación de Galiza nunca se converteu ao Islam. Non? Entón, un cacao para eles, claro, que aínda malamente víramos os 4 conceptos básicos de Islam. Entón, a eles encantoulles, pero o resultado,
claro, foi moi difícil de concretar. Eu dixei, vamos a facer algo que se chama un estado da cuestión, que tedes que intentar sacar a idea principal de cada un e despois comparalo. Claro, que pasou? Que, vale, no, eso, vale, sí. No, perdón, eu intentín que víramos así, en base aos artigos académicos, pois como citar, entón aprenderon a citar de maneira APA, vimos que había varias formas de citar distintas, pero utilizamos a APA, vimos como se escollen os títulos dos artigos académicos, escolleron eles o título desta comunicación e do traballo en base a estas comparacións, e dicían, hai que pôr un nome evocador ao principio e despois outro máis técnico. Moi ben, pillaste o rollo. E despois eso, aprender a facer un estado da cuestión. Aí é onde a cousa pinchou un pouco, non? E cando estábamos facendo o estado da cuestión, case hai un cisma no grupo porque se empezaron a pelexar entre eles. E, claro, é como que a análise dos textos non foron capaces de non inmiscuirse o suficiente, entón empezaron, claro, este é un facha asqueroso, non sei que, e o outro, pois ti non estás respetando os que somos cristiáns, porque había un par deles que eran cristiáns, entón, como que hubo aí un super cacao, que eu case non sei como reconducir, e pensaba que, bueno, pois, un foise do grupo, tuvo que volver despois, que, e pensei que aí se acabaría o traballo e que iban a quedar, botaron ao grupo de WhatsApp, porque un puxo Viva España, o outro botou uno do grupo para sempre, e dixo non o vou aceptar máis, sinto, e estuvemos aí como casi un mes de resolución de conflito como resultado diso, pero ao final eso foi nos moi útil, porque nos permitiu ver que efectivamente a interpretación da historia afecta en como percibimos o mundo, en como construímos as nosas identidades persoais e por que é importante tamén como interpretamos o noso pasado de cara ao que acreditamos e o que queremos facer no presente. Entón, deixando un pouco a marxe o estado da cuestión que xa iríamos facendo pouco a pouco, pasamos a unha segunda fase coa que eu non contaba e para que fixeron falta pois o apoio de outros profes que me botaron aí unha man. Que fixemos? Unha enquisa de centro, e ver en base as ideas que tiñan eles e os prexuizos sobre o Islam, sobre o cristianismo, sobre a vinculación diso coa situación actual que foron xurdindo nas discusións que tiveron entre eles, pois que podíamos tirar de aí que nos permitise coñecer un pouco máis a nosa sociedade actual e o noso centro. Entón, puxémonos en colaboración co Departamento de Matemáticas, e entón aproveito xa para agradecerlle aí a Mariña e a Adela que nos axudaron moito nesta parte e pois elaboramos unha enquisa sobre, bueno, na que preguntábamos sobre diversos aspectos, ideoloxía, as notas, a idade, o papel no centro e moitos aspectos cos que despois poder cruzar os datos e logo unha serie de prexuizos alrededor de Islam, cristianismo, teísmo, etc. Vale, entón, que fixemos? Estudar como funcionaban as enquisas do CIS para intentar facer unha que técnicamente coincidise con ela, aí, colaboración das de mates novamente. Despois, Xavier Xilxardón, que foi compañeiro de Jalejo, tamén nos botou unha man do punto de vista lingüístico, estuvolles axudando a eles a seren capaces de ser autónomos na corrección das faltas para facer a enquisa e así. Despois, obviamente, contamos co apoio do centro, non? Que difundiu a enquisa a todo o mundo, as traballadoras da limpeza, as da cafetería, a todo o profesorado e tal, para termos como un corpo aí máis amplo, e despois as de mates tamén con eles analizaron todo, non? Entón, iso foi bastante divertido, sí? Porque sí que saían, bon, hai moitos, xa despois vemos a enquisa, hai moitísimas non sei, como moitos aspectos no que te podes fixar, non? Pero así algúns básicos dos que eles no primeiro momento sinalaban, pois é que con fe relacionan o cristianismo, o terrorismo obviamente con Islam e o progreso con ateísmo, non? Ou como o Islam en Galiza como un período rematado, pero en cambio en España como un período que deixou moitas pegadas na actualidade e Islam no presente, pois, Islam no presente moito menos, non? Cristianismo no presente sí, pero Islam no presente non. En fin, datos así cruzados para ir vendo onde, bueno, que visión se tiña no presente do pasado, non? Despois, seguinte paso, un
dos alumnos, o que tiña máis problemas de relacionamento cos outros, por ter unha visión así un pouco máis conservadora e tal, tivo aí unha proposta que eu de entrada non me parecía moi boa, que era entrevistar ao cura da súa parroquia para demostrar que en realidade pois non había prexuízos cristiáns contra os musulmáns e que, bon, que as ideas que algún dos seus compañeiros compartían en relación a isto non eran tais. Eu dixenlle, non sei, a ver, non sei se será moi boa idea, que hai COVID, nada, que ao final ele dixo que iba a ir. Eu dixenlle, vale, pois se queres facer unha entrevista a un sacerdote, teslle que facer tamén a algún representante da comunidade islámica. En vez de botarse atrás, dixo, vale, de acordo, busco. E o día seguinte tiña o contacto do representante do Centro Cultural Islámico de Vigo, entón eu dixenlle, bon, pois se está, avante. E ala foron eles á tarde, un par de días a falar con estas dúas persoas, non? E fixéronlle, tamén elaboramos como unhas entrevistas bastante heavies, ademais, le preguntabanlle directamente, en plan, crees que os musulmáns son terroristas? E eles, en plan, ui, non sei, bueno, eles foron aí e eu dixenlles que para adiante. O resultado foi bastante ben, a verdade é que foron super riquiños os dous con eles, e eles sorprenderonse moito de que as respostas que lle daban os dous eran prácticamente idénticas. Entón aí para eles foi un super shock, porque os dous lle dicían que en realidade cristiáns e musulmáns é case o mesmo, que creen nos mesmos textos, que a única diferencia é a crenza no status de Xesús, que os musulmáns tamén creen que é profeta, só que non é fillo de Deus, e que, en fin, por unha pequena diferencia cambia algo, pero que a idea é básica. Vamos, viñeron super xoqueados con esa idea, non? Porque eles pensaban que, claro, sendo representantes desas religións, porque ian ter como unha visión aí moi vehemente, non? De feito, foi mesmo máis integrador das dúas visións Abdel Uzairi do que Carracedo, non? E a verdade é que quedaron aí bastante tal. Vale, pois entón con estas tres cousas, o estado da cuestión e o debate dos textos, a enquisa de centro e as entrevistas, xa acabamos o traballo. Basicamente, baseouse neses tres pés, non? Entón, ao final, pois, revisamos todo, xuntámolo e elaboraron eles un blog tamén, que eu aí non teño nin a menor idea de nada diso, fixerono todo eles e quedoulles moi chulo, non? Bon, eu tapeilles aí a cara por protección de datos, agora parece un pouco ridículo, pero está aí o premio. E nada, as conclusións. Entón, primeiro, que eles pasaron moi ben, que deixaron de pelearse, que a partir de aí o Marcos comezou a portarse genial na clase, porque el xa estaba como en plan, son o representante do traballo de Al-Ándalus na clase, e, por tanto, vos tedes que participar nesta entrevista, e vou axudar un pouco a Carlos a explicarvos os contidos, e pasou a ser un super genial colaborador, e despois que aprenderon un montón do tema, de como traballar, de citar, de como funcionan as enquisas, e de todo iso, non? Logo, eles, as conclusións que tiraron foron bastante diversas, tampouco se apartaron moito do que cada un pensaba previamente, non? Porque xa tiñan ideas bastante firmes, pero creo que sí que chegaron a entenderse mellor entre eles. E despois eu tamén saquei a miña propia conclusión, que é que, para min, o mellor foi irme deixando levar por eles e enredar coas súas ideas. Creo que iso foi a clave de que saíse ben, porque eu nunca daría planificado nada así. E que ao final, pois, hai que ir fluindo con eles, pasar tempo con eles, e reunirse con eles, e xa está. E agora vou vos ensinar un momento o blog, que é o resultado que nos quedou disto, non? Vale, o blog está dividido aí en varios capitulitos. O primeiro é a explicación que eles fan de como foi todo o traballo, como primeiro pediron ir facendo algo. Bon, en fin, explican eles a súa visión persoal e por que eles quixeron facer isto. Despois, aquí fan brevemente o que eu intentara que fora aí un super completo marco teórico, mas en realidade eu creo que sí que lles deu para entender
os textos académicos para saber, sobre todo, como funciona un texto académico, non? Que diferencia ten dun libro de texto, por exemplo, ou dun texto literario, como hai que ter citas, como hai que ser moi específico, en fin, polo menos a saber identificar como é un texto científico. Entón, estiveron aí, pois, citando eles, vendo máis ou menos de que falaba cada un. Logo aquí empeñáronse en facer, que isto tampouco non estaba moi de acordo, pero en facer un resumo baseándose tamén no libro que tiñamos e así, de como foi toda os períodos históricos de Al-Ándalus, que é o que despois aproveitamos para explicarlle aos compañeiros o tema a partir de aquí. Tamén cuestionando un pouco o concepto de reconquista e todo isto. Despois aquí temos os resultados da enquisa. Aquí eles puxeron pública o modelo de enquisa para que puidese todo o mundo ver como era. Entón, aquí había que marcar de que curso eras, ou se eras docente ou personal non docente, a idade, o xénero, a religión, para despois tamén cruzar con iso, e o resto de preguntas, en plan, vamos a ver, bla, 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 as notas, que les querían saber se a xente que saca mellores notas é máis tolerante. Claro, como eles sí que sacaban boas notas, pois tiñan aí un interés nese sentido. E despois preguntas aí sobre eso, actitudes persoais cara aos diferentes grupos, conceptos diferentes relacionados con cada unha das religións ou co ateísmo, o papel do Islam na actualidade ou a relevancia presente das religións na nosa sociedade, até que punto influiu o Islam, bueno, esas cousas, non? O que vimos antes, o Islam en Galiza, na península. Despois tamén, claro, aquí intentaron eles, porque eles sí que están moi motivados, que a xente marcase, pois se era nacionalista galego, nacionalista español, que se puxese na escala política do 0 ao 10 entre esquerda e dereita. Que pasou? Que a inmensa maioría dos alumnos non tiñan nin idea de nada diso. Entón, na enquisa sai que todo o mundo é 5. Porque eu dixenlle, se non sabedes, poñede 5, nin unha cousa nin a outra. Entonces, claro, saen, pois, eles tres dándolle a 10 nun lado ou no outro, e todo o resto votando 5. Entón, esta non nos funcionou, pero bueno, eles intentaron. Que máis? Vale, aquí vemos os resultados da enquisa, que dá para irse detendo en moitos aspectos diferentes, non? Actitude persoal cara a diferentes grupos de poboación, relación de adxetivos coas diferentes crenzas, bla, bla, bla. Bueno, estiveron aí analizando un montón de cousas, eso tamén nas aulas de matemáticas, non? Xa vedes, non me considero nin unha cousa nin outra, porque, bueno, é así, vale, isto sobre a enquisa. Despois aquí as entrevistas que fixeron. Sen máis, as entrevistas que están bastante ben, podían ir, aí están eles dous na mezquita de Vigo, moi boas entrevistas, e despois as conclusións que tiraron eles, que son moi lindas, a verdade, pero bueno, tampouco nos vamos a poñer aquí a lelos, non? Fronte a nota en historia, isto é o que eles máis lles importaba. E xa está, este é o traballo, entón, calquera dúbida, pois... Grazas. Estivemos todo o curso, a verdade é que sí, sí. O primeiro trimestre case foi iso, resolver os conflitos, escoller o título, escoller o nome deles, empezar a ler os textos, e xa foi un trimestre enteiro. Despois no segundo estivemos coas enquisas e coas entrevistas, e no último crear o blog, ir xuntando toda a información, comparar unhas cousas coas outras, as súas opinións, e xa está. Pero claro, eu efectivamente non tiña unha periodización, que é algo que me fascinou do traballo de antes, hai tantas sesións, porque íbamos fluindo pouco a pouco, e ao final dounos tempo, porque aí en febreiro, marzo tamén nos puxemos as pilas, cando víamos que pasaban semanas e semanas nos debatendo sobre o que fose que era,
Entón, máis ou menos, a periodización foi esa. Poñelo a andar un trimestre, enquisas e entrevistas outro, e despois xuntar os materiais e as conclusións no último. A verdade é que aproveitamos pouco, só aproveitamos porque, o sea, dando o tema do Islam cos materiales que crearon eles, iso sí, en plan a través do blog e desa parte que era Historia Xeral de Al-Ándalus, aí foi os apuntes que tiñan os outros para estudar, entón explicaron eles un pouco na clase ese tema, e xa está, pouco máis, o que fixemos foi eso. Ca clase levábanse regular, ao principio peor, despois xa un pouco mellor, pero tamén porque eles se calmaron un pouco a ver que se lles daba o seu lugar. No momento no que eles ven que son entendidos como que eles teñen unha implicación maior, que queren facer cousas, que en realidade non son como o resto que están pasando de todo, non sei que, como eles viron que estaban sendo atendidos desa forma, xa non necesitaron dalo a ver en base a ter eles comportamentos despreciativos cos outros. Entón, acabaronse levando mellor en base a isto. Pero sí que había aí certas tensións, porque, bueno, porque eran bastante picóns, tanto uns como os outros. Sí. É extra, sí. Eu igual, a miña conclusión é, eu xa no instituto que teño este ano non vou facer nada disto, porque é imposible, teño un número de alumnado enorme, as aulas teñen unhas ratios moito maiores, hai moitísimo alumnado con dificultades de todo tipo, xa co traballo básico que teño que facer para ir sacando iso, xa non me dá para nada máis, e creo que non pasa nada, e que tamén está ben dicilo aquí, que ás veces danse unhas condicións para facer unhas cousas e outras hai que facer outras. Entón, eu este ano sei que é imposible facer nada. Eu, o ano pasado, en segundo da ESO, tiven 100% de aprobados, este ano estou facendo o mesmo, porque tiño os materiais do ano pasado, estánme suspendendo todos. Vou ter que cambiar cousas e xa con adaptar todo para o tipo de alumnado que hai, xa se me vai a ir a maior parte dos meus esforzos. Había aí unha...
que ter máis docentes nos centros sí que nos axuda a atender a diversidade e a desenvolver o noso traballo en mellores condicións, que é algo que levamos era algo que me chamaba a atención, que tamén comentou Carlos ao principio, non? Tiñamos docentes, claro. Permitíanos reunirnos, permitían encontrarnos, entonces tamén para nós. Se non hai unha palabra máis, darlle as grazas a Carlos,